Boas noites, señoras e señores, e benvidos á actuación desta noite de IPs. Recordade que é moi recomendable facer grabacións desta actuación, tanto en vídeo como en fotografías. Lembro que os teléfonos móviles non deben ser apagados nin postos en modo silencio. Grazas, esperamos que gocedes do espectáculo. Boas noites, señoras e señores, e benvidos á actuación desta noite de IPs. Recordade que é moi recomendable facer grabacións desta actuación, tanto en vídeo como en fotografías. Lembro que os teléfonos móviles non deben ser apagados nin postos en modo silencio. Grazas, esperamos que gocedes do espectáculo. Boas noites, señoras e señores, e benvidos á actuación desta noite de IPs. Recordade que é moi recomendable facer grabacións desta actuación, tanto en vídeo como en fotografías. Lembro que os teléfonos móviles non deben ser apagados nin postos en modo silencioso. Grazas e esperamos que gocedes do espectáculo. Boas noites, señoras e señores, e benvidos á actuación desta noite de IPs. Recordade que é moi recomendable facer grabacións desta actuación, tanto en vídeo como en fotografías. Lembro que os teléfonos móviles non deben ser apagados nin postos en modo silencioso. Grazas e esperamos que gocedes do espectáculo.
Señoras y señores, por favor, acendan a luz da linterna dos vosos teléfonos móviles e dirixan a luz cara a este escenario. Ergue a man que suxeta o teu dispositivo móvil. Por favor, move o teu teléfono móvil lentamente a tua dereita cando escoites a sinal do pip, para. Por favor, dirixa a súa linterna aos músicos no escenario. Señoras e señores, por favor, saúden a cámara. Señoras e señores, por favor apaguen as luces das linternas e guarden con seguridade os dispositivos móveis nos vosos petos ou bolsos.